Bueno, Armando, presentastes Camiño, eu non puiden asistir, pero este é unha nova coletánea, a 10ª internacional, e creo que, bueno, que pasastes de maravilla, non? Sí, sempre é un gusto asistir a un parto como é o parto dun libro. Imagínate un parto non xemelar nin de trillizos, senón un parto de 73 autores que Wow. participamos neste camiño. Non estábamos os 73, porque eu, polo menos, sei que a Marina faltou. Puxémoslle falta. Pero claro, quen traballa, quen non é xubilada, non pode asistir absolutamente a todo. Eso é. Bueno, Porto acolleunos cos brazos abertos, Grasa Amiguiño, que é a organizadora destas colectáneas, bueno, penso que botou a casa pola fiestra, né? Realmente foi unha presentación moi agarimosa, moi bonita e, sobre todo, aderezada con unha serie de actuacións musicais que, bueno, que abranguía, penso que sería así, non sei, Sí. dende cativos, non? Unha coral de nenos con violís, piano e tal, pero impresionante, unhas pandereteiras portuguesas sin pandereta, porque nós chamamos de pandereteiras, eu o digo para que a xente saiba de que falo, pero era un grupo folclórico portugués da zona de Porto, pero moi bon, cunhas voces extraordinarias, unha coral tamén impresionante, un grupo do que serían tunos, non? Pero non tunos de Coimbra, que son os que estamos afeitos, senón uns tunos, como eles se definían, poetas. Eran poetas vestidos de tunos que interpretaban a súa poesía con dúas guitarras, non? E logo, bueno, pois a participación de algúns representantes dos escritores do libro, nos que, bueno, pois en 5 minutos, pois expresaban o sentimento que leva consigo esta gran obra que, como logo vai a falar o editor e ao mellor non quere falar de si, esta gran obra, pero tan ben editada, cun libro perfectamente maquetado, e un libro que témolo aquí diante, impresionante, cunha portada e contraportada, cun cadro con dous cadros de Paco Ascón. Paco Ascón, o que lle pasamos a palabra. Paco, bueno, que honor, non? Pois sí. E que honor para nós tamén, Paco. Sí, bueno, foi xa desde o principio, desde que me comunicaron que as miñas obras iban a estar presentes neste volumen. Sí. Pois para min foi unha satisfacción inigualable, claro. Estar metido, ou sea, cubrindo a 73 artistas da lingua, para min foi unha satisfacción enorme. Entón, decidín que, gracias a Avelino e ao seu equipo, que levaran o cuadro a donde se iba a presentar o libro, para que a xente vira o propio cuadro, un deles, que é o que iba a tapar por diante o libro, e por detrás outro camiño tamén do lugar onde teño o privilexio de vivir, cerca do punto máis alto de Galicia, entre Vinca. Entonces, todo para min foi unha honra. Incluso, quero destacar tamén que entre todos eses poetas e escritores está tamén as miñas páxinas dentro dese libro, co cual é unha doble honra para min. Bueno, sempre che decimos que os teus camiños son extraordinariamente bonitos. Eu, polo menos, así o penso. Este camiño, que imaxe tiveches do camiño para esta representación? Este camiño non fai moito que o pintei, e este camiño é un dos que recorro eu cada vez que vou a Trevinca.
que vou con bastante frecuencia. É un longo camino, salio pola mañán cando sale o sol, generalmente no brao, porque me dá máis tempo de chegar arriba, porque son 3 horas de ida e outras 3 horas de volta, camiñando lixeiro. É un camiño espectacular. As partes de abaixo, evidentemente, son as que reflexa a miña obra que fai a portada. Son, pois, digamos que dun xeito máis vergel, por decirlo de alguna maneira, que según vas subindo, que é máis árido, como todo o mundo sabe, chega un momento en que a partir dos 1200, 1300 metros a vexetación pois vaise perdendo e vai sendo pois vexetación baixa, en algúns lugares pois rocha pura. Bueno, pois aquí está tamén o noso editor. Unha vez máis, Avelino Andrómena Senlleira ponse as pilas e fai unha nova xoia, querido, e non o digo porque te queira, senón porque isto é unha auténtica maravilla, Estamos fachendosos, orgullosos de poder facer un libro como este, non? Pero sobre todo estamos orgullosos do que decía o compañeiro Armando ao principio. É dicir, é darlle voz a 73 plumas diferentes, entre os que están os desta entrevista: Marina Sánchez, Paco Ascón, Armando González e este servidor, o poetiña do Asneiro, o Avelino Cácome. Entón, como autor, tamén estou pois moi orgulloso de poder participar nesta obra. É a terceira coletánea na que colaboro con Grasa Amiguiño. E, bueno, o gran traballo, eu digo sempre, o gran traballo é o dela, porque, claro, coordinar 73 persoas non é un traballo doado, non? E nós puxemos, pois, o que digo sempre, é unha frase do meu fillo Avelino Júnior, que unha vez dixenlleu, e saíranos ben este traballo. E el me dixo, non era referíndose a este, era outro, el me dixo, seguro, porque nos vai salir o mellor que nós poidamos facer, porque nós non facemos nada que non sea o mellor que damos feito. Entón, eu estou orgulloso de que fixemos todo o que podíamos, o mellor que dábamos feito. Bueno, neste libro pretendemos que sea en todo aquilo que facemos. Que vou a decir? Bueno, para Andrómena Senlleira é mostrarse internacionalmente. O libro anterior que fixemos, Sempre Abril, tamén era unha coletánea internacional, tamén a presentamos no Porto. Aquí presentamos contos de Natal, tamén hai poucas datas. Bueno, tenemos que convencer a Grasa Amiguiño para que veña a presentalo a Ourense. Podemos facer tamén unha presentación como é debido aquí no Templo da Cultura, no Liceo, ca compañía de toda a xente que nos acompaña sempre. Debo de decir que neste libro hai moitos autores de nós, a xente do redor, aparte de nós mesmos. Cousa que tamén é importante, porque eso significa que seguimos turrando da cultura e seguimos pois xuntando vontades, non? Avelino, extrañáchesme. Extrañeite moito. Espera que abrimos plano. Espera, volvocho preguntar a que se me vexan os ollos. Botáchesme de menos, Avelino? Sabes ben que te botei moito de menos. Mira como rin estes dous. E eso que de vez en cando preguntaba a Armando, vai sair todo ben? Como non estabas ti, claro. Armando decíame, sí, non te preocupes, vai sair todo ben. Armando tamén dá moita forza. Sabes que ter do lado sempre me dá ese poderío, esa seguridade. Pero vinte no vídeo, por certo, moi fermoso. E facéndolle unha chiscadela a Marila Vaz, sí. Cas Camelia, non? Camelia, que me regalou o día da presentación do número 16 da xente do redor. Bueno, Marila Vaz e a Rosalía de Castro, de paso, claro. Que a teño na casa sempre. Para que vexas que estábamos ben atentos ao vídeo. Sí, pues sí. Entón, pois, casi o sabemos de memoria. E non te
te botamos nada de menos. Botoute de menos toda a xente. Grasa, os autores, moitísima xente. Tuven que estar dicindo sempre aquilo de non pode porque estaba con outro evento que tamén estamos facendo en Ourense. A presentación de Carlos Casares dos premios de microrrelato con noso Carlos Ares, que como sabes tamén é xente do mellor. E tamén foi aquí no Liceo. Foi aquí no Liceo, nesta patria, xa. Hemos de dicir patria, porque isto é unha patria Agora vas a ter que me permitir que diga unha cousiña. Dime. Chamarásme pesado, pero isto teñen que ter moi claro a xente que ve o teu canal. Ten que suscribirse. Non basta con mirar. Hai que mirar tamén, pero non costa nada darlle a esa mauciña que pon me gusta e a unha campaíña que hai ali ao lado que solo tocarlle e solo con eso nos axudan e con eso nos están axudando a difundir a cultura. Porque ti non estás solo difundindo o da xente do redor, estás difundindo de toda a cultura que se move na cidade e de algunha fora da cidade. Entón, por favor, suscribirse. Onte, Avelino, unha persoa na rúa e decíame, nena, eu creo que non estás vendendo isto suficientemente ben. Ti és a pioneira nunha cousa, a primeira youtuber que leva o mundo da cultura a toda a xente, pero, claro, dende Galicia, dende Ourense, para o mundo. Non o estás vendendo ben, díxome. E ao mellor ten razón. Sí, ten toda a razón. Pero sempre se pode mellorar. Pero sobre todo depende de nós, porque a cultura móvese nuns ámbitos determinados. Tampouco é para todas as, non é para as masas, non? Entón, unha selecta minoría, como decían as das dúas, non? Exacto. Entón, se non é para todas as masas e non apoiamos nós a xente da cultura, pois que vamos a esperar do resto do mundo? Exactamente. Entón, apoiémola a xente da cultura, porque despois ben nos gusta que veña Marina, nos faga unha reportaxe e que saíamos no canal, pois para que todo eso se poida facer, pois que menos se dixéramos que tes que pagar algo, non? Tes que darlle unha mouciña e unha campaíña. Esa está. E deixar un comentario se queres. Efectivamente. Bueno, por nada, que veremos seguramente en breve aquí outra vez no Liceo esa presentación. Estaremos nominados xa en breve. Estaremos nominados dunha vez ou non? Avelino, ti como fuches sin